De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a José Manuel Rosas, presidente da Federación Provincial de Confrarías e patrón maior da Cofradía de Bueu. Señor Rosas, moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, bueno, vamos estando. Bueno, como está indo este ano para a Federación e para as cofradías asociadas e pertenecientes a esta Federación na provincia de Pontevedra? A ver, a Federación, bueno, normal, pero claro, cando lle vai mal as cofradías, tamén lle vai mal a Federación. Entón, non estamos no mellor momento nas cofradías. E este ano, como podemos resumir? Este ano 24, estamos a un mesiño de que se acabe, como podemos resumir este ano? Pois non sei se o quere comparar co ano pasado ou con algúns dos anos, faga algunha referencia ou denos aporte algún dato para que, digamos, que a audiencia poida ter un pouco unha foto. Un ano dos máis complicados, porque, bueno, hai que darse de conta que en novembro do ano pasado tuvemos as riadas, unha mortaldad masiva en todas as cofrarías, ou en case todas, do marisqueo. Iso, pois, cando chove, sempre suele chover sobre mollado. Foi unha campaña nefasta de nécora, o camarón está desaparecido, o polvo, os inicios, pois, bueno, había un atisbo de que iba a ser normal, rematado o mes de xullo, foi catastrófico, a flota parou por falta de recurso, e agora mesmo ven a Centola a repetir máis de lo mismo. No inicio dos primeiros días, pois ainda se colleu algo, pero xa se atisbaba que iba a ser unha campaña bastante floxa. Entón, isto se o metemos na cotelera, e hai unha caída de facturación nas lonxas, hai unha caída de ingresos, e, polo tanto, isto está chovendo sobre mollado. É un ano moi complicado. E podemos ir facendo, se lle parece, un pouquiño de avance. Nun ano, as promesas polas administracións autonómica e estatal para axudas á recuperación do marisqueo, como estarían a día de hoxe, un ano despois, que estamos falando, porque de noviembre a noviembre estamos falando dun ano. Bueno, se falamos de axudas polo estatal, pois pasaron sin pena nin gloria, porque vivimos unha situación complicadísima, sigue vivindo unha situación complicada o marisqueo, están tratando de buscar a normalidade, pero hai que darse de conta de unha cousa, que as ameixas non son leitugas, que as plantas hoxe en 15 días e as regas ben, pois as tes para o consumo. E cando unha mortaldade hasta do 90%, hai que facer aporte de semillas, a semilla ten que medrar, ten que coller o tamaño de comercialización, e iso non é da noite pa mañá. E claro, isto, pois, que ven pasando? Que hai xente que o está pasando bastante mal, hai zonas que a día de hoxe, pois, non teñen mercancía case de ningún tipo, e hai zonas que sí teñen mercancía, pero o que dixen antes, ten que medrar, a situación moi complicada. E articularonse axudas por parte da Xunta de Galicia, así que se fixeron, hai un plan de choque para o marisqueo, pero o goberno central eu coido que debería botar un cabiño aquí, polo menos ter un guiño co pobo galego e, sobre todo, co sector do mar. Fora solicitada a zona catastrófica. Claro, pero ese guiño, non pedimos unha zona catastrófica, sí que a pedimos, pero xa que non se podía, ou non se daban as condicións idóneas, sí que se deron para outras cousas, que non entendemos, non? Bueno, non vamos outra vez a recordar o da arribada dos peles, non? Pero eu digo que un guiño, non? De boa vontade. Eu creo que unha xeneración do pago da Seguridade Social durante 6 mesiños viña ya este sector como unha bocanada de aire fresco. E non se fixo, desa parte estivemos abandonados. E, bueno, na Xunta, pois, o que articularon as axudas, e, bueno, estáse neso, comprar de recuperación, e isto ten un proceso largo, non é de hoxe pa mañán. Hai xente que o está pasando mal, hai xente que ten que buscar outras alternativas laborales, porque do céu único que chove agua. E xa digo, en líneas xerais, o sector non está atravesando un dos seus mellores momentos. Cando falamos do marisqueo a pé tamén a flote? A flote vive un pouquiño mellor ou igual?
Vamos a ver, vamos a ir por partes. Si vamos a flote libre marisqueo aquí na zona de Arousa, os lombos están pechados porque non teñen produto. Creo que o cabío ou o buído, un estaba aberto, aí confundo as zonas, pero un estaba aberto, estaban indo o relojito que lle pechou estes días tamén, e polo cal a meixa rubia aí non hai, e nun outro banco pois teñen moita non, teñen algo, pero non é de talla comercial, polo cal a situación complicadísima. Pontevedra a flote e empeza agora para o mes que ven, vai a abrir para o mes que ven, non se sabe ainda co que se van a encontrar. E a Ría de Vigo, quen salvou a Ría de Vigo foi o Banco de Cornicha de Bayona, que é un banco por sorte que parece que é inagotable, estuvo salvando un pouco a situación, que se non fose por ese banco, o mesmo cos outros, a xente, pois, bastante mal. E a Xunta de Galicia acaba de chegar a un acordo co CIMA e coas Federación Galega de Cofradías para, digamos que, un proxecto de investigación que se chama Ecosistémica 24, que é, en definitiva, para, bueno, estudiar un poquinho que está pasando, que vai pasar e cales son as diferencias que lle afectan ou as diferentes factores que lle afectan a este tipo de bivalvos. Isto está fechado a 22 de novembro esta noticia co CIMA. Como está, digamos, que axudando e como están, por donde van, digamos, que as informacións que lle dá os centros de investigación do mar, as cofradías e, lóxicamente, o sector. Vamos a ver, a través da Rede Mar non é solamente ese proxecto. A través da Rede Mar hai varios proxectos impulsados polas cofradías e outros apoiados polas cofradías. Hai bastantes líneas de investigación, saber o que está acontecendo, como está o sustrato, e un estudio de como está o sustrato, si hai proxectos que a ver se hai nutrientes, se entran nutrientes tóxicos, hai tamén outros proxectos para saber a incidencia dos depredadores. A verdade é que, a ver, estamos vivindo un cambio, que non queira ver, pois eu que coido que é cego, non? E todos os cambios haberá un período de adaptación ou non. Habrá especies que muden. Que se adapten mellor e outras que non. Estáse notando, mira, fíjate, levamos 2 campañas de sarda nefastas. Ao mellor, a subida de temperaturas das augas e todo isto, pois non se encontran cómodos cerca da costa, buscan outras líneas ou outras rutas para facer a súa ruta migratoria, xa non se arriman tanto á costa, e está pasando un pouco tamén aquí, no Intermareal. No Intermareal hai zonas, nós temos un problema co percebe, por exemplo, en Bueu, e se mirades as noticias, as últimas noticias que hubo, Cangas está preocupada tamén porque tamén empeza a pasar o que a nós xa nos obligou a levar un ano parados no sector do percebe. Está desaparecendo sistemáticamente e non sabemos as consecuencias. Por eso que estes estudios veñen moi ben, e despois teñen que ser estudios que hai que ter moita valentía tamén a veces, poñer boca arriba a realidade do que temos. Haberá, ao mellor, partes que poidamos revertir as que impón a natureza, somos conscientes que non vamos ser capaces de revertilas, pero eu coido que ao mellor hai algo máis do que impón a natureza. Isto sí que hai que estudalo, hai que velo e mirar de melloralo, porque senón o sector desaparece, porque se desaparece o recurso, desaparece o sector. Pero, señor Rosas, todos somos máis ou menos conscientes da importancia socioeconómica que ten o mar e o sector do mar para Galicia. Non se entendería sin. Vostede leva 50 anos, ainda que sea un mozo, leva 50 anos no mundo do mar, non? E está indo ao mar. Hai ciclos ou estamos no peor momento destos 50 anos? Vamos a ver, eu levo 50 anos, non, levo máis de 50 anos. E no mundo do mar. E a verdade é que
hubo altos e baixos, sempre, non? hubo picos na gráfica, claro que sí, pero non sei se agora mesmo notas estes picos que son máis frecuentes estes picos á baixa. E eu, sin conocimento técnico de ningún tipo, pero non sei se che dá algunha autoridade ou non ter 50 e tantos anos de mar, e fíjome nas cousas. E coido que, cando unha persoa está enferma, pois, calquera outra cousa lle afecta ao momento. É dicir, ti, se eres antes unha gripe, non pasa nada, ou COVID, non pasa nada. Pero se tes mal o pulmón, o corazón, os intestinos, e aquilo outro te pilla unha gripe floxa, igual te barre. E isto é o mesmo, eu creo que chegou un momento de que convergen moitas cousas. E de aí, os estudios son fundamentales, porque eu podo dicir que sabemos moito de mar, sabemos moito de aquilo, pero non, hai unha parte fundamental, que é a ciencia e a bioloxía, que nós non temos idea na maioría dos casos. Entón, aí, esos son, eu creo que a parte científica ten moito que dicir o que está acontecendo, e ten moito que aportar para tratar de revertir o que decía antes, as situacións que nós creamos como ser humano. As que crea a naturaleza, eso non vamos ser capaz, pero o resto é que estamos na obliga, porque senón pouco futuro lle queda a este sector. Como está indo? Bueno, logo falamos un pouco máis do futuro, da renovación, se é que hai, da falta de renovación, non sei se hai falta ou non, vostede dirá máis despois, pero... Sí, non, se queres ache... Veña. O que compra un barco agora ou é un valiente ou é un demente, así de claro. A ver... Isto solo é pos veteranos, solo é pos vellos, vellos entre... vellos... Para os lobos de mar. Sempre hai chavales que ao mellor se arriscan, pero, a ver, co panorama que temos, a ver, hai restriccións de todo tipo. E despois estas outras... A normativa administrativa e a normativa chamada comunitaria, iso é unha lousa, non? É máis que unha lousa. Unha mochila que pesa. É máis que unha lousa. Mira, agora mesmo pechou a Sardiña. E pecha hoxe, precisamente, ás 00 horas. Hoxe martes, sí. Sí. O mar está cheo de sardiña. Eu non sei, a verdade, que dixen antes que a parte científica é fundamental. Pero en Galicia, señor Rosas, deixa que tengo unha cuña, en Galicia somos unha referencia en centros de investigación mariña. Sí, pero, a ver, para poder determinar a biomasa que hai que facer unhas prospeccións. A veces hai que facelas cando hai que facelas, cos medios necesarios e coas persoas con cierta sabiduría en ese tema. Porque eu non quero dicir que un señor que pastorea ovellas non poida torear un toro, pero máis lóxico é que sea un torero. Entón, a mí non me cuadran os números a mí non me cuadran. Precisamente agora para o ano que ven hai unha amenaza de rebaixa hasta do 23%, cando as sardiñas hai sitios que caes ao mar quedas flotando. É dicir que as cousas hai que facelas ben, sobre todo cando se xoga coa economía da xente. A xente non pode dicir, tú non podes mandar a xente para o mar a dicir unha cuota pírrica ridícula que non che dea para vivir. Entonces, que relevo generacional vai haber no marisqueo e na pesca artesanal? Quen é o que se mete aquí? Onde tes unha seguridade económica que ti, a fin de mes, vas levar no teu peto para a túa casa polo menos 1.200 euros. Un soldiño. Que moitas veces non se levan. Moitas non, moitísimas. E, chegado estas épocas, a veces hai meses que nin siquiera desamarras o barco. Todo isto, esta situación, é un lastre, claro, leva a xente a desanimarse. Hai xente, lobos de mar, como diste, que están esperando a xubilación. O día da xubilación.
Dicir, non, eu marcho, abandono, non sigo. Porque non miran luz ao final do pasillo. E aquí, digamos que fallan... Que partes fallan máis? As condicións do mar ou as normas administrativas, regulativas dos despachos das administracións públicas? Eu creo que falla un pouco todo. E, a ver, estánse dando pasos para tratar de que este puzzle encaixe. Claro. O sector tamén ten que madurar e ser consciente. A veces tenemos que cambiar hábitos e tenemos que decir, oye, mira, temos unha sorte inmensa. Ese é un pastel que está aí. Se cada un pensara de que ese pastel ten unha parte proporcional e que esa parte del, comillas, e que ningún outro lla toque, eso sería fundamental. A autorregulación, que nós mesmos saibamos o que podemos facer e o que non podamos facer. E non permitamos que algún que fai barrabasadas o faga. Eso a parte do sector. E despois, a administración ten que saber con exactitude o que está acontecendo e buscar as medidas que hai que medir, e sentarse co sector que sí que falamos moito, estáse buscando, pero hai cousas que son fundamentales, por moito que fales da regulación, de como pescalo, na época de pescalo e tal. Ahora mesmo, mira, por ano que ven o polvo non vai a parada, o paro biolóxico, sí. Non vai ser para nada como hasta ahora, que se facía unha veda sistemática, pois nada, chegabas ao mes de maio, parabas maio e xuño, ou medio maio e o resto de xuño, e abrías en xullo. E non tiñas en conta que o mellor o 90% das femias estaban ovadas en xuño. E como este ano, en xullo. Pois non, señores, aquí hai que facerse un seguimiento a esa pesquería, buscar o mellor momento. Claro. O mellor momento. Por que? Hai que axudar o recurso. Tanto ou máis que o sector. Porque se polvo de antes, se non hai o recurso, non hai sector. O sector vaise solo. Entón, todo isto que ahora mismo estamos empezando a coller un engranaje, a tratar de solucionar cousas que antes se facían por sistema sin ter en conta a repercusión, isto é fundamental. É fundamental para manter un equilibrio relativo. O que genera a naturaleza temos lo que dividir e repartir para poder vivir del. E despois, quen nos dá de comer, o bicho, o animal, hai que mirar cando o podemos sacrificar e cando temos que deixar que se reproduce e se desarrolle. E iso tamén o sector ten moito que facer aí, é moito que dicir, é moito que aportar. E non só no caso do polvo, senón que cando comemos unha nécora ou unha centola e ven cos oviños, calquera especie, ou camarón que ven cos oviños, que ven coa barriguiña chea de oviños e tal, todo eso, lóxicamente, son futuros especímenes, ou futuras especies, futuros bichos, vale? De nécora, de centolo, de camarón, do que sea, ou da cigala, ou do que sea. E despois... E se trae 800 ovos, pois dos 800 van arriba 100, pois estamos matando 100. ¿No? Mira, eu dixen antes que non... Pero aí digamos que o mundo científico, os centros de investigación e a Xunta, en este caso que ten as materias de competenciais, ten que ser máis, digamos que máis estricta, ou o sector non quere, non deixa e chora? Vamos a ver. E por eso digo que o tema é complicado. É complicado, pero hai que botarlle vontade por todas partes. Pero claro que sí, que a veces hai que ser rigurosos, pero claro, ahora imagínate ti, que para ahora, pro ano que ven, seguramente o paro sea de 4 meses. Claro, oye, ti non podes dicir a un sector que casi está profesionalizado, porque no Porto de Bueu, como no Porto de Ribeira, en outros portos, hai xente que única e exclusivamente anda ao polvo durante todo o ano. Ao mellor xa se profesionalizou, non mercou outras artes para poder cambiar, que tampouco non é boca, hai estes basculamentos de flota,
E entón, non lle podes dicir, vaite pa casa 4 meses e espera que che chova. Abre a boca e aliméntate do Salvo maná. que lle fora moi ben nosotros 8. Sí, pero sabemos a situación que estamos vivindo. Polo cal, hai que axudar nesos casos. Claro que sí, hai que facer unhas paradas, oyes, unhas paradas con protección económica. Sí, Para que? Por lo menos que o Estado ou a Xunta eliminen os costes, non? Nada máis. E despois, Seguridade social, sí, impostos. e despois, cando teñamos un atisbo de recuperación, ese aparte que o sector ten que madurar moito, é dicir, que non se lle ocurría a ningún labrador encher a presa de auga e o primeiro día abrila e botala polo rejo abaixo. Non, tiña aquelas fincas para regar, non? E o sector ten que ser madurar algo en ese sentido, e decir, oye, nada vale que hoxe tiñamos aquí a auga e a botemos por lado. Non, hai que dosificar. Temos que respetar tamaños, temos que respetar cuotas para poder vivir todo o ano. Porque se todo canto fixemos e o comemos en un mes ou dous, que pasa? Primeiro, caen os prezos, saturas o mercado e ao mesmo tempo estaste automatando. Podemos resumir que no sector falta o sentido empresarial da xestión dos recursos e da súa profesión tamén, porque o de que isto é de todos e non é meu sí, non o aprecias, pero o que falta un pouco a mellor é o compromiso de decir, oye, pois mira, por ello un exemplo, non? E agora mesmo abreuse a veda de calquera especie. Sí, acabamos de abrir hai unha semana a do centolo, veña. Temos unha cuota X, non? Sí. Unha cuota X. E eu coido que non debía haber ningún das forzas de seguridade do Estado, nin inspección pesqueira, nin ninguén debería vir a dicirnos o que temos que traer ou non traer. Nós mesmos se dicir, oi, se mira un compañeiro, que o primeiro día se trae todo para terra, ovadas sin ovadas, aquilo outro, e dicir, aí, quieto. Este é o millo do hórreo para todo o ano. Non lle boto todas as galiñas hoxe, que despois morren galiñas e morren jalos de fame. No. Isto hai que repartir. Aí temos que ir collendo madurez. E despois, claro, as administracións, eu creo que tiñamos que ter, a veces, moita terapia de grupo. E falar máis e recoñecer o que temos. Que un ben de todos, pero temos cierto privilexio os que vivimos del. Oyes, hai que tamén a veces dicirlle, porque 50 anos de mar, e pregúntame ti agora a min, desde que desova unha faneca hasta que chegue aos 20 centímetros de comercialización, canto tempo ten que pasar? Non che sabría decir. Saber o que costa chegar aí. É que miras un bogavante, ou un lumbrijante, como lle chamamos nós, de 5 ou 6 kilos, unha peza bonita, tal. Cantos anos ten? É máis vello que a min. Iso é o que temos que saber. Valorar. O respeto. E despois, as distintas administracións tamén teñen que respetarnos. Nós formamos parte da cultura deste pueblo. Galicia non sería Galicia, se non era mariñeiros nin mar. Que non nos quiten dun plumazo. Corremos peligros de todo tipo. Ahora, nós non estamos... Ahora vou entrar na energía eólica. Non estamos en contra das renovables, todo o contrario. Se nós o que queremos é que as nosas aguas e todo o medio ambiente cada vez este máis limpo, porque vai ser ben para nós, non? Ahora mesmo, en Caladoiros, querense poñer aí, en bancos, en onde se traballaba, querense poñer aí uns animales, unhas bestias, chamaríalle Don Quijote. Estivemos en Portugal mirando aqueles tres que hai ali, e non nada comparado co que queren meter aquí. E isto asusta, sin saber a repercusión que pode ter
no sentido migratorio, no cambio da dinámica do litoral, dos movimientos das aguas e de todo o que quieras. Nós o que queremos é estudios profundos, que saibamos que cando se fai unha vacuna, primeiro hai que experimentar co ela, hai que facer as probas e hai que saber se vai ser perxudicial ou beneficiosa, verdad? Cantas se descartarían? E este é o mesmo, non é dicir chegar. Nós vivimos, estamos nun punto privilegiado. Galicia está nun punto privilegiado, pero tamén está nun punto complicado. Somos unha esquina de dous mares, en donde convergen corrientes dun lado, corrientes do outro, sentido migratorio dun lado e sentido migratorio do outro. Iso é que unha riqueza maravillosa. Quen me di a min que se lle meto aquí... O Cantábrico e o Atlántico. Se lle mete aquí un megaparque eólico e outro aquí abaixo, desde a Guarda para arriba hasta a Olla, este sentido migratorio fai isto. Nadie o estudiou. E eu sempre poño de comparación. Eu sempre comparo, mira, todos os ruídos, as vibracións, as corrientes estáticas, dinámicas e todo tipo de corrientes que hai no mar, multiplícase por 20. Eu sempre lle digo a todos que fagan esta proba. Os que teñan bañeira na casa, ti métete na bañeira, sumérgete nela, e dille a calquera da túa familia que vaya a parte máis alonsada da casa e que toque unha parede. Ti vas a escoitala, sumerxido na bañeira. Se quitas a cabeza para fora, se non a escoitas. E no mar, esas propagacións de todo eso, esas vibracións de todos eses animales aí chirriando todo o día, que o absorbe, que non absorbe, pode ser nocivo. Non digamos que o sexa. Aunque hai estudios que o demostran, pero os estudios a veces fazse dependendo quen se encargue. E digo que, bueno, este sector está absorbendo moitas cousas. Despois hai outras cousas, mira, falamos moito do plan xeral, non, o saneamento integral. E todos os concellos que se poñan ao loro. Que se poñan ao loro. Porque antes, todo canto generábamos, que na miña casa lavábamos, con perdón de la expresión, non podo dicilo, non? A cara máis o cuco, mismo xabón, e a veces a roupa, e non generabas nin químicos, nin outro tipo de nada. Calquera familia genera un montón. Iso todo vai ás depuradoras. Antes, pois mira, iba un sumidoiro, unha esterqueira que despois comía a terra, non? E hoxe non. Hoxe vai unha depuradora que no 90% dos casos algunhas teñen moitos fallos. Están aí, para velo. Hai que correxilos, pero mentras están fallando. Todo eso converge no noso medio. Eso. Que a modificación do sustrato que hai. Amando home, é amando home. É o que che dicía antes. Estamos en tempo de correxir amando home, señor Rosas. O que aportamos nós negativamente. Me encanta este tipo de reflexións e ademais que son das que lóxicamente están aí. Esperemos que estén por pouco tempo, pero van a estar aí e xa levan tempo connosco, ojalá se corrixan. Pero por unha cuestión de tempo, isto é televisión e temos que acabar así. Pero antes, quero que me fale da Navidad, quero que me fale do mes que ven, que é un dos meses dos máis esperados e dos máis, digamos que desexados polo sector do mar. E como se presenta, entre elas que me falaba vostede das capturas do centolo, pero no que levamos de ano, según a Xunta, se capturaron, no que levamos de ano, 236 toneladas desta especie por un valor de 2,7 millóns de euros. Bueno, non sei como están estas rías e non sei que datos ten vostede ou que sensacións, porque ao mellor os datos non os ten ao día. A ver, obviamente, se tuvera os datos de todo, non sería José Manuel Rosas, sería a computadora, non? Pero vouche dicir que eu voume a basear no que é a miña lonxa, non?
se os comparamos os datos deste ano cos do ano pasado, pois non son moi diferentes porque o ano pasado tamén foi nefasta a campaña. Pero se os comparamos co de hai 2 anos, pois andamos pola metade. Entonces, e falámosme do Nadal. Mira, todas as tristuras no Nadal se van. O Nadal é así. É un mes de acercamento, un mes de hermandad, un mes de familia, un mes de unión, un mes de regalos, un mes de aquilo. Hasta na máis humilde, na casiña máis humilde, sempre hai un pratiño de marisco encima da mesa e esperemos que non falte, pero este ano vai a estar cariño, vai a estar caro. Porque, volvo a repetir, cando a Illa de Arousa collía toneladas de camarón e agora colle kilos, e claro. Como valora a experiencia esta de poñer as nasas nas bateas? E, a ver, todo que sexa buscar unha alternativa, a ver, como non, claro que eu valoro, ben? Home, se me dixeras, como valoras ti que os camaróns se maten a cañonazos? Xa che diría ahora mismo que non, pero é un modo moi selectivo de pescar un número determinado, isto está regulado por un plan de explotación e eses son os camiños, eses plans de explotación hai que mirar o que producimos, o que somos capaces de quitar para que isto perdure no tempo e todas estas iniciativas son boas. Rematamos, temos que rematar, señor Rosas, patrón e presidente, co que vostede queira, un mensaxe ao sector, á población, o Nadal, o que queira. E, bueno, eu quixera primeiro un mensaxe á cidadanía, non? Que aposten pola marca Galicia, que aposten polos nosos produtos, que a nova lei de seguridade alimentaria que persiga os enganos, porque se está vendendo tamén moito ao amparo da marca Galicia, hai que dicilo, e que consuman peixe, que consuman marisco, estarán consumindo a proteína máis sana. E despois que nos entendan, a veces nas nosas loitas, que son loitas pola supervivencia, e non tan só pola supervivencia de un sector, pola supervivencia da cultura. E de todo o conxunto. Mariñeira de Galicia. E bueno, eu xa estou cun pé no estribo, veñen tempos duros pois que veñen atrás. Sería unha pena inmensa que perdéramos parte da nosa cultura pois por non apostar un pouquiño máis por todo isto. Que non ocorra eso, senón ao revés, claro. Que melloremos. Señor José Manuel Rosas, presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia de Pontevedra e patrón maior de Bueu, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. E lle agradezco moito este tipo de reflexións que esta semente que crezca neste tipo de reflexións que serán boas para todos. Un placer para min estar aquí. Xa é a primeira vez que estou e espero que algún outro día teñamos así tamén a oportunidade de charlar, claro. E ao mesmo tempo de poñer unha radiografía de como está indo o noso sector. Pois isto foi todo o que nos dou de si esta edición de Falemos co presidente da Federación Provincial de Cofradías, co señor José Manuel Rosas, e con Julio García Comesaña, viceportavoz do Grupo Parlamentario do Partido Popular no Parlamento de Galicia. Así que moitas gracias por estar aí, hasta a semana que ven, que será máis e mellor se é posible. Moi boa noite, saúdos, gracias.